temos que aproveitar as novas tecnologías para expandirlo por todo o mundo e tamén aproveitar as novas tecnologías para aprendernos da cultura, da identidade e do idioma dos demais. Ese é o gran reto que temos. Eu creo que esta que sempre foi unha gran idea, agora se demostra que se pode facer en Galiza sin deixar de sermos galegos, de que as novas tecnologías son unha ferramenta indispensable para a igualdade, un instrumento que temos que utilizar para conseguir a igualdade. Sin duda unha cousa, fixarmos, hoxe en día, cada vez que se fala de xuventude, automáticamente se trasladan ideas de violencia, problemas, mala educación, ruidos, todos sinónimos de maldad. Se intenta continuamente criminalizar a xuventude. Bueno, eu acabo de entrar nunha sala onde había máis de 1000 persoas traballando, xogando, interactuando, e non escoitei unha palabra máis alta que outra. Eu considero que é totalmente imposible que haxa 1000 persoas adultas e que non haxa barullo. E acaban de demostrar a xuventude de que eses